Dende Sanxenxo e para toda Galicia, verán, verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kovacs. Denominación de orixe Rías Baixas e Concello de Sanxenxo. Un día fui toro y de pronto era buey, luego solomillo y ahora soy tartar de buey. Y aquí, a mi lado, una botella de Albariño Rías Baixas, que algún día fueron las mejores uvas. Ya veis, compañeras, hoy aquí, mañana allí. El tartar de buey pide Albariño Rías Baixas. E abrimos esta segunda parte deste verán verán, dende este paseo de Silgar no Concello de Sanxenxo. E comezamos esta segunda parte, antes de nada, lembrándoles, como sempre, o noso Facebook. Tomemos a nota, facebook.com/programa verán verán. Falamos agora de viños, dos viños de Salvaterra do Miño, xa que non sei se o saberán todos vostedes, pero neste 2018 a festa do viño do Condado cumpre nin máis nin menos que 60 anos. Unha cita con estes caldos que non se perdeu o noso compañeiro Antonio Blanco. Hola Silvana, hola amigos de Verán Verán, seguimos os viños, os mellores viños e por eso nos viñemos á comarca e ao concello no que este fin de semana se convirte na capital dos viños de Galicia, en Salvaterra do Miño. Nesta 60 edición da súa festa, estamos disfrutando con todos estes vos amigos. Bueno, que es una fiesta fantástica y que es un honor poder estar aquí y participar, ¿no? Hoxe traballamos daquela maneira, non? Probamos os viños, pero non é un traballo, probamos, gustanos, pero bueno, hoxe é un día de ser, un día de divertirse. Bueno, a ver, es como ya marcando el inicio de una próxima vendimia. Al final es el último fin de semana de agosto, Cambados es el primero, ya te van suavizando y la última ya vamos a entrar en la recta final de un año vitivinícola, claro. Como está indo, pois vexo un cambio bastante pronunciado do ano pasado e vexo bastante positivo. En principio vexo un ambiente moi relajado, un ambiente de xente que consuma viño moi tranquila, moi bo. E, bueno, iso sin duda para nós, para a imagen que generamos do viño, pois é positivo. Cada vez nos lo hacen más difícil a los catadores, porque están tan buenos, tienen todas las virtudes que tienen que tener los albariños, los vinos del condado, que es muy difícil. No sé qué vamos a hacer cada año que pasa, siempre digo lo mismo, pero nos lo ponen muy difícil en las catas. Había varios de 3.000 personas viendo aquí a actuación. Por lo tanto, unha gran festa de promoción, de difusión do viño, e creo que hai que agradecer e felicitar aos organizadores, neste caso, a nova alcaldesa de Salvaterra. Bueno, como todos los años, cada vez va un poquito a más, ya ves,
está a reventar y la verdad que bueno, yo creo que han conseguido poco a poco, año a año, hacer una fiesta muy familiar, muy que la gente viene a probar vino, o sea, yo creo que es un éxito. Pois aí quedamos con ese ambientazo, ese éxito desa nova edición da Festa do Viño do Condado. E nos seguimos agora falando de máis festividades ben selladas co mundo da historia. Imos a chegarnos ata a época celta, concretamente ata a Festa do Esquecemento. Ali estivo a nosa compañeira Rosario Cruz de Telemiño. Os legionarios romanos, encabezados por Décimo Junio Bruto, chegaban polo marxe esquerdo do río Limia para atacar os castrexos, guerreiros de Breogán. Estades listos para esa loita? Sí, preparados, claro que sí. Bueno, necesitades xente que vos axude, que sea luchadora? Todos os celtas que poidan vir. Eu son romana, pero si queres convirtome en celta, convertiríame en celta? Sí, sin problema. Que teño que facer para convertirme en celta? Primeiro teríamos que bautizar no río, para non meterte no río, chupamos a capa e... Veña, vou ser por un momento celta, castrexa. Bueno, como teño que loitar? Que armas me vides dar para poder loitar con vos? Con todo o que poidamos, paus, pedras, forquitas, o que temos. Espadas, escudos, puñais, todo o que temos. Porque non sabemos cantos romanos nos van vir a atacar, non? Pois seguramente un exército bastante grande. Décimo Bruto Junior, ¿estás preparado para dirigir esta tropa? Yo nací preparado para esto, ya lo llevo en la sangre de toda la vida y bueno, pues ahora voy a preparar mi legión, formarlos y partir hacia la guerra. Este é un río calquera, un río máis, ni máis e ni mor... Isto é unha recreación, é unha festa de recreación histórica, onde intentamos mostrar o que pasou o día no terceiro século antes de Cristo, que chegou o Décimo Junio Bruto ás beiras do río Letes, o río Limia, o río do Esquecemento, e con moito temor cruzou o río. Décimo, o estandarte de Roma nas mans, comeza a cruzar o Leite, sen se deter. Pero los caraicoi, Roma é a lei, a orde e a cultura. Preparadvos para a loita máis decisiva das vosas vidas. Pensando que iba a perder a memoria, que finalmente non perdeu, e chegou a Limia, e conquistou as terras nunca conquistadas hasta agora polo Imperio Romano. Pasa. 19 anos facendo esta festa. Canta xente participa nesta festa entre romanos, castreixes? Como dixemos, somos 476 socios, que son a xente, os participantes activos, falamos nós, que están no castro e nas tendas romanas, conforman o campamento castrexe, igual o punto máis importante da nosa festa, non? O punto máis vistoso. Pero depois temos milleiros de persoas que vayan a vernos e, sobre todo, tamén hai que pensar nesa xente que non participa de forma activa, non é socia ou non é castrexo ou romano, pero que sí que, gracias ao seu apoio e ao seu traballo incondicional, conseguimos que a festa saia adianta. E a xente do pobo que non está aí metido nese campamento, sintes un pouco excluído da festa ou realmente non? Eu creo que hai dúas vertentes, non? Hai unha vertente campamento que a xente veo como máis unha especie de recinto privado, cousa que non é, que quero aclarar agora mesmo que non é nada privado, unha cousa que está aberta a todo o público. E depois temos unha vertente que é máis popular, que se fai sempre pola Rúa dos Viños, prazas maiores e demais, que é onde a festa está máis achegada ao pobo, e os veciños de Xinzo e de toda a xente que queira vir á festa. Que vos queredes que todo o mundo participe, que todo o mundo sexa partícipe desta festa. O mellor ano da festa do esquecemento vai ser cando toda a xente da vila sea capaz de traxearse de castrexo e de romano. Iniciouse unha cruenta batalla. O sangue de ambos os dous grupos corre polas terras vivas. A honra e a gloria
flúen como as augas do río Lete, mezcladas co sangue dos nosos devanceiros. Pois moitísimas grazas aos nosos compañeiros de Telemiño, a nosa compañeira Rosario Cruz, por achegarnos ata esta festa do esquecemento. Nos abrimos e continuamos, mellor dito, o noso tempo de entrevistas dende esta Rosa dos Ventos no Paseo de Silgar. Falamos agora de músico cun especialista nesta materia como é Cristian Silva. Cristian, moi boa tarde. Moi boa tarde. Bueno, benvido a este Verán Verán, e se che parece, antes de nada imos cunha carta de presentación, por así decirlo. Como te describirías, como te definirías, cando te veches claro que o teu era o mundo da música, Cristian? O de escribirme complicado, eu penso que son un músico actual galego, que fago música actual, e nada, isto ven dende pequeniño, dende que eu vivía en Carril, bueno, vivo en Carril aínda, pero cando era un neno, había poucas actividades, a verdade. Unha das actividades máis demandadas salir a ser monaguillo, por exemplo, como se digo che todo. Entón, bueno, tivemos a sorte de ter un centro onde había clases de música que impartían os instrumentos de percusión e de vento galegos. Entón, iniciei-me cos meus veciños no mundo da percusión e logo, posteriormente, en todos os instrumentos, no baile, un poquinho en todas as cousas que nos ofertaron. E gracias a eso, ata hoxe. Cal é o teu instrumento, por así decirlo, se que hai algún favorito? Porque teño entendido que tocas moitos, non? Complicado. Eu penso que a gaita é como a miña bandeira, pero os primeiros instrumentos que toquei foron un órgano Hammond dos 70 que tiña o meu avó na casa e despois un tambor que mercara a miña nai en Vigo, en Lavadores, nun taller moi peculiar. Creo que son os dos que teño máis recordo desos primeiros instrumentos. Pero, bueno, a bandeira hoxe en día penso que é a gaita. É o teu olliño dereito, por así decirlo, non? Sí. Bueno, temos aquí en riba, contame un pouquiño, temos como un lobo ou iso que? Si trouxen aí un par de cousiñas. Este é un lobo que me trouxeron de regalo, que un pouco sirve para abrir a presentación deste single que saiu fai pouco, o Lobo Estepario, que é o que abre o novo traballo que sairá a finais de ano. Entón sempre o levo comigo, fai así un pouco de ruido, pero pouquiño, e despois trouxen unha flautilla por se despois nos dá tempo a despedirnos ou queda aí de adorno. Non, logo, senón para despedidas, senón durante a entrevista se che vou a pedir que collas algún da túa man e algún dos dous para facelo sonar, que sempre queda ben. Bueno, contanos un poquinho que proxectos, se nos acabas de adiantar un pouco, pero en que proxectos estás inmersos, como está marchando o teu Verán Verán, musicalmente falando? Ben, a verdade é que este ano foi un ano marcado pola produción, a grabación do novo disco, a grabación dos novos vídeos, que leva bastante tempo. E, por outro lado, tamén eu estou estudiando, sigo facendo a miña tese de música tradicional. Este ano que tienen menos traballo, concertos van saindo couchiñas, intentamos non facer moito concerto este ano para centrarnos no lanzamento do novo disco, pero, bueno, hai cousas, hai cousiñas este verán. Bueno, e como marchan os concertos? Estiveche por aquí pratiño de Sanxenxo, creo, non? Sí, estiven por Vila García, e agora temos algún concerto máis para a zona de Pontevedra, pero, bueno, esperemos poder estar aquí en Sanxenxo, pola zona, ou por Cambados, vou moito por Cambados, próximamente. Bueno, decías a túa música, describíala como música actual, pero a música actual é moi amplo, non, a día de hoxe. É un estilo tradicional actual, as raíces nosas telas moi presentes tamén na túa música? Sí, a verdade é que é difícil o de música actual, porque, claro, hoxe en día temos músicas bastante dispares. É moi diferentes. Eu penso que música con gaita, música de autor, que ten raíces tradicionais, tiña máis o primeiro disco. Este disco creo que é máis rock, máis pop, por así decirlo. É complicado de etiquetar o estilo de música. Digamos que gaita con música electrónica, con guitarras, con sintetizadores, con batería, como se fora un grupo pop rock, pero coa gaita como protagonista, as flautas e as voces. Canto tempo vas traballando neste disco que vas a sacar e vas a lanzar? Pois neste disco xa levo traballando dende que rematou o anterior. Despois fixemos polo medio... Iso foi en que ano? Decembro de 2015, sacamos Ego, decembro de 2017 un libro que é Manual Ególatra Básico. E, bueno, para este disco xa levo seleccionando temas un pouco dende as cousas que quedaron de lado para o disco Ego, que algunha saiu agora outra vez a flote. Entón, bueno, levo traballando un ano, máis ben no estudo, e agora o que me queda. Un pouco está todo maquetado, seleccionar, ver que músico encaixa en cada tema, ver como quero os vídeos, bueno,
un pouco romperse a cabeza. Orgulloso deste traballo, unha vez que o teñas no mercado respirarás tranquilo xa, será Sí, como, ¿no? sí, Como super- dar a luz a un fillo, non? Distintos os músicos, cando sale igual que un libro, un disco, un todo, é unha... Sí, un traballo que é unha pena porque en 50 minutos ou en 40 minutos va a quedar plasmado pois 2 anos de traballo, igual unha vida de trayectoria. É complicado porque queres que este todo perfecto. Todas as cousas que saen estamos orgullosos, e bueno, eso sí, no momento que sae xa estás pensando en sacar outra cousa máis, porque creo que a música evoluciona, vas buscando como unha perfección ou unha fidelidade ao teu estilo que nunca dá chegado, entón sempre estás en continua metamorfose. Cristian, cando sairá este novo traballo teu? Calculo que a finais de ano, sempre saco en A finais época, deste ano, deste 2019. época de brumario que lle chamo eu, o novembro, decembro, sempre supoño que sairá o traballo completo. Bueno, falamos agora dos instrumentos, che parece que collemos algún, Cristian? Sí, claro. Cal che apetece coller, a ver? Mira, esta flauta, por exemplo, que é das últimas que me chegou. Queres fagos un pouco Pois veña, vai, do lobo fai. estepario. Fai un poquinho, fai un poquinho. Aplaudo eu. E o fácil que parece, Cristian, Isto é como a flauta da escola. Sí, sí, unha flauta da escola, pero ti tócala que é unha maravilla, parece facilísimo tocar, vamos. A verdade é que na escola non nos deixaban tocar moito a flauta. Porque facía ruido, non? Porque movíamos demasiado os dedos, entón agora aproveito para coller calquera tipo de flauta, que son como as flautas da escola, un pouco distintas, e facer un pouco... Cristian, acabo de verte un pouquiño, como te sentes ti nun directo, en riba dun escenario? Como te sentes nun concerto? Pois genial, o directo creo que é o que máis nos gusta a todos os músicos, estar, defender os teus proxectos, os teus temas ante o público, e se alguén lle gusta ou alguén consigue despois mandarche unha mensaxe, bueno, para non xa é, ou alguén se consigue emocionar con algo do que fago, para mí xa é unha satisfacción plena. Pregunto, Cristian, custa en Galicia dedicarse á música e defender os nosos valores e a nosa música tradicional en que se xa un xeito máis moderno? Claro que sí, costa moitísimo, vamos a ver, eu se non chega a ser por as clases ou por outro tipo de traballos non me podo queixar, porque podo ir tirando, pero é moi complicado, a verdade. É máis tocando un instrumento como a gaita, que penso que non está ahora está un pouco en horas baixas, por así decirlo. Parece que é o instrumento máis coñecido de Galicia, pero tamén o máis descoñecido, e a veces costanos moito ter unha proxección exterior, e incluso os centros de ensino que oferten máis gaita, nas escolas que se oferte máis música tradicional. Penso que aínda nos queda, por desgracia. Parece que ser unha cousa que tiña que estar superada, e aínda temos moito que facer. Falabas justamente desa proxección exterior, contame un poquinho como marcha por Galicia a cousa e como marcha tamén no exterior, porque ás veces, non sei se noutros casos, parece que se valora máis, non? Que te sientes como máis querido, máis valorado fora da casa que na casa. Sí, pero eso é un mal noso, o de fora sempre é mellor. É así, por exemplo, mira, eu son de Vilagarcía de Arousa, de Carril. Este ano foi a primeira vez que toquei nas festas de Vilagarcía. Sin embargo, o ano pasado defendimos os discos en México, por exemplo, fixemos unha minixira que foi unha pasada. E como foi a cousa por México? Genial, genial. Es máis, das amigas que nos recibiron en México viñeron ao concerto de Vilagarcía, o sea, quedou unha amistade aí xa para sempre, porque foi brutal, incluso non sei, o que se movía a xente para ir a ver ese tipo de música. Cousa aquí é máis difícil, igual é máis oferta, pero sí que é sorprendente como fora gusta esta música, e a veces non nos creemos, porque a veces dices, bueno, fago esta música, pero eu creo que non vale moito. Pero de repente vas afuera daste conta que, bueno, polo menos emociona a alguén. Entón, eso dache folgos para seguir para adiante, para seguir traballando nese estilo. No concerto da casa, Cristian, contame un poquinho como te sentiches. Imagino que nervios habería bastantes, non? Porque xogar na casa sempre impón un pouco. Vamos a contar unha cousiña do concerto de Vilagarcía. A verdade é que estábamos cero nervios, o sea, todo genial, porque a proba de son foi brutal, había un equipazo, pero xusto cando saíron os músicos a escena, que o primeiro tema o tocan eles, volveron de repente os camerinos. Digo, que paseu? E saín, e houve un pequeno incendio. Entón, claro, nese momento foi un pequeno caos, porque, sabes, tiñas todo preparado. Entón, bueno, por sorte pudo solucionarse unha hora máis tarde. Entón, bueno, gracias a xente que aguantou ali, pero, bueno, xa saímos un pouco con toda a sección eléctrica un pouco descontrolada, pero, bueno, ao final saiu adiante. Pero para que vexas que
que nunca sabes o que che vai a Que pasar. hai que seguir adiante, non? O que sexa, porque claro... Eu botei a culpa, a veces, eu teño cousas así sobre os deuses, eu teño un tema que vai sobre o deus Marte, o concerto era un martes, ese día dixemos que non íbamos a tocar ese tema, entón eu creo que foi unha venganza do deus Marte, dixo, non tocas o meu tema, pois ese non tocas. Claro. É máis, o concerto comezou o mércores. Comezou un hora de retraso, co caixa, tocastes O mércores, o mércores. Bueno, pese a iso, solventado o problema, sí. deuche tempo de disfrutar tamén, non? No, sí, E na moi que te ben, veches moi unha ben. hora aí, imagino que pasarías un poquinho... E o feedback coa xente despois nas festas e todo foi brutal. Xente que vexo a diario, ou que me ven a diario, e non sabían o tipo de música que facía ou que se iban a topar, bueno, unha boa reacción e eu encantadísimo de tocar na casa. Cristian, estamos a fora de tempo, quería preguntarche a todos aqueles que se queran informar máis sobre a túa carreira, sobre o teu disco cando vai a salir, mercar a túa música, que deben facer? É dicir, é o momento de que te publicites ti. Sí, estou presente en todas as redes sociais, Facebook, Instagram, Twitter, temos canal de YouTube, estamos en todos os medios de distribución digital, Spotify, acaba de sair o single fai pouco, o vídeo tamén, entón, bueno, que me sigan por aí, Cristian se Silva. me ven pola rúa tamén que me digan, oye, pois tal, o que sexa. Perfecto, Cristian, pois quedamos con esa mensaxe, imos a brindar, antes imos de dar paso ao noso grupo da semana, eles son los Lombardin, quedan coa súa música, e agora sí, brindamos polo futuro, por ese novo traballo de Cristian Silva. Un placer, Cristian. Moitas grazas, graciñas.